Boa tarde. Gracias a todos por vir. Comezamos a sesión de tarde. A filosofía, a miúdo, consiste en deterse, procurar a quietude para ver e analizar, facer o silencio no ruído que, ás veces, parece xerarse na pura inercia do día a día. Ao longo desta 37ª Semana Galega de Filosofía, que agora remata, tentamos pararnos durante uns días no medio da velocidade do avance digital e así reflexionarmos non só sobre a realidade tecnolóxica actual, senón tamén sobre a posibilidade de crear opcións distintas á mesma. Neste senso, un dos eixos que vertebra a crítica á civilización digital e ao imperio da imaxe é a afirmación de que a tecnoloxía se converteu no medio a través do cal se expresa a ideoloxía capitalista dominante. Desde esta óptica, o ámbito da digitalización sería un reproductor incesante de susceptibilidades acordes co poder económico hexemónico. A perfecta propaganda dun capitalismo bulímico que accede ás persoas na inmediatez do cotián. A canle, a través da cal, se propagarían as injustizas, as desigualdades e as discriminacións contemporáneas. Cabe, por tanto, pensar nas posibles saídas a estes perigos. Como dicía Hölderlin, alí onde sorde o perigo, tamén crece o que salva. Justamente, é neste contexto, máis centrado na transformación e na mudanza que na crítica mesma, en que se centran as pesquisas da nosa convidada desta tarde, Sabela Fraga Costa. Desde a Aula Castelao pensamos que sería interesante e apropiado convidar a Sabela nesta Semana de Filosofía, entre outras razóns, porque nos seus estudos propón unha reflexión que trata de xerar fendas nos perigos que presenta a tecnoloxía vixente. Sabela considera que habería que analizar se o soporte digital, ademais de difundir a lógica capitalista dominante, pode ser ao mesmo tempo a vía a través da cal crear contrahexemonías, provocar rachas no sistema establecido, orixinando así un mundo máis xusto, menos desigual. Sabela é unha investigadora minuciosa que infunde nos seus estudos constancia, alma e paixón. Todo isto acompaña dunha formación que abarca moitos ámbitos, o cal lle permite ter unha visión máis ampla a respecto das áreas en que traballa. É graduada en Historia da Arte e tamén en Publicidade e Relacións Públicas e realizou o seu mestrado en Filosofía. Actualmente traballa na súa tese de doutoramento na Facultade de Belas Artes da Universidade de Vigo. Tamén desenvolve diversas actividades de implicación e compromiso social e desde hai uns anos imparte charlas e obradoiros sobre historia da arte e cultura audiovisual desde unha perspectiva feminista en institutos, centros culturais e universidades. É un auténtico prazer contar con Sabela Costa esta tarde. Moitas grazas. Moitas grazas por esta presentación, Monse, e a todas as persoas da Aula Castelao de Filosofía que facedes posible estas jornadas, en especial neste ano despois do confinamento e desta pandemia que estamos a viver, e sobre todo pola tremenda acollida e os coidados que me destes durante toda esta semana que para min foi moi especial. E en especial a ti, a Monse, por toda esta relación que se foi tecendo desde novembro de 2019 e durante o confinamento, que penso que é unha das mellores cousas que me levo desta experiencia de estar aquí na Aula Castelao. Ben, en primeiro lugar, grazas tamén a todas vós por acompañarme aquí esta tarde para debater e situarnos neste mundo digital a través das imaxes e comprobar que posibilidades nos ofrecen a hora de elaborar contrahexemonías. Penso que antes de mergullarnos na cuestión das imaxes e da articulación da visión na civilización digital, compre deixar claro dous conceptos que van fiar todo o discurso desta palestra, a hexemonía e a contrahexemonía.
Ben, o concepto de hexemonía desenvolto por Gramsci sitúa o debate revolucionario no plano da superestructura, concedéndolle unha importancia elemental á cultura e á política. Ademais, Gramsci despraza o eixo revolucionario cara ás conciencias subxectivas, cara a capacidade do suxeito para modificar as estruturas e liderar o cambio social. É dicir, as persoas deixamos de ser protagonistas pasivas do motor capitalista e a loita de clases deixa de ser unha cuestión de control dos medios de produción e amplíase cara ao terreo cultural e ideolóxico e cara a un novo suxeito, a sociedade civil. A hexemonía será un concepto clave para analizar o control que se exerce sobre a sociedade mediante a cultura e fai referencia á capacidade da clase dirixente para ser guía política, intelectual e moral de toda a sociedade. Válese sobre todo do consenso, do convencemento de que se vive no mellor sistema e modelo de sociedade posíbel e non deixa imaginar outros horizontes, outros tipos de vida. As ferramentas son fundamentalmente ideolóxicas e os medios para lograr este consenso son a escola, a televisión, as revistas, a publicidade, o cinema. Os aparatos hexemónicos non se orientan cara a dominación, como acontece cando o Estado se apoia na coerción, senón que significa fundamentalmente conducir ou guiar mediante a obtención do consenso social e da reforma intelectual e moral. Pero, como explica García Canclini, unha hexemonía dada sempre é un proceso. Non xorde de modo pasivo como unha forma de dominación, senón que debe ser continuamente renovada, recreada, defendida e modificada. Da mesma maneira, e isto é o que nos interesa a nós para esta charla, a hexemonía é continuamente resistida, limitada, alterada e desafiada por presións que de ningún modo lle son propias. Daquela, a realidade de toda a hexemonía é que, mentres que por definición sempre é dominante, xamais o é dun modo total ou exclusivo. En todas as épocas, as formas alternativas ou directamente opostas da política e a cultura existan na sociedade como elementos significativos. O propósito desta charla é que vexamos e analicemos este tipo de formas contestatarias e opostas á hexemonía, que fan que esta nunca se impoña de maneira absoluta. A contrahexemonía, tal como a formula Gramsci, implica a creación dunha forza capaz de transformar as conciencias subxectivas e promover unha reforma moral e intelectual que consiga a aceptación dunha nova cosmovisión político e social. É preciso indicar que a noción de contrahexemonía descansa sobre dúas premisas: a importancia da loita cultural en oposición ao determinismo económico e a complexa relación que se establece coa hexemonía. A hexemonía implica de por sí unha atención preferente cara á loita cultural e responde á maneira na que os dominadores desenvolven o seu poder sobre os dominados, pero tamén é o proxecto utilizado polos dominados contra os dominadores, un proxecto de hexemonía contra hexemonía, aínda que haxa un desequilibrio de forzas ou medios. A contrahexemonía é un dos termos aos que se alude con máis insistencia en relación cunha posíbel produción cultural de resistencia, habitualmente vinculado cos adxetivos antihexemónico, antagonista e utilizado a miúdo como sinónimo de contrapoder. O sentido actual do termo inscríbese dentro do intento xeral de manifestar horizontes de acción política no contexto do capitalismo global. E no caso concreto desta charla, prestase especial atención á experimentación creativa no uso dos medios. Neste sentido, poderíamos falar dos movementos sociais que emerxen directamente da sociedade civil como os principais suxeitos de cambio social, máis alá da tradicional articulación en partidos políticos. Óscar García Agustín fálanos dunha colectividade difusa de individuos e grupos activistas que desde mediados dos anos 90 tomaron a iniciativa de responder e proxectar alternativas ao sistema económico e cultural dominante desde posicións e modos de loita diferentes aos dos partidos tradicionais de esquerda. Parten máis ben dunha reelaboración das estrategias dos movimentos antisistema dos anos 70 e de referentes como os zapatistas. Ben, unha vez que temos asentados eses dous termos que son fundamentais, imos ver como van emerxendo ao longo de toda a conversa e, sobre todo, na articulación da visión na civilización digital. A nosa sociedade é unha sociedade da exposición, caracterizada por unha impresionante sobreabundancia de imaxes onde o non configurável visualmente semella non ter espazo ou valor. Da mesma maneira que se quere reducir todo a un titular ou a un tuit ou as valoracións a un like, hoxe preténdese que todo adopte unha configuración visual, situalo todo a un golpe de vista. Existir no mundo é equiparado por moita xente a ser vista en Internet.
Como vemos nesta imaxe, se non te ven, non existes. Pero é un darse a ver e unha existencia baseada nos modelos e esquemas normativos moi ríxidos e excluíntes, que se non os adoptas, estás fora. Daquela, reclámase como necesaria a continua documentación visual do noso mundo, como unha proba de existencia ou de veracidade. Pero non se trata de analizar hoxe aquí o poder da cámara ou das tecnoloxías de rexistro visual, senón de examinar o poder dos aparatos do Estado que fan uso dela, quen garante a autoridade das imaxes e como se construen para mostralas como proba ou para rexistrar unha verdade. A cuestión será centrar a batalla cara ás normas e as institucións que teñen na sociedade o privilexio e o poder para producir e transmitir un discurso verdadeiro. Un dos conceptos clave para entender o peso da visión na civilización digital é o de ocularcentrismo, termo explicado por Remedios Zafra no seu libro Ojos y Capital, que fai referencia á forma na que o Occidente primou a ollada como maneira hexemónica de acceso ao poder e ao coñecemento. A vinculación da visión coa verdade e a obxectividade reclamada pola ciencia prevaleceron como principais valedoras para a construción do mundo e a interpretación da realidade, así como para establecer xerarquías respecto ao que se podía ou non se debía ser visto. A hexemonía ocularcentrista primou e fortaleceuse no desenvolvemento científico e tecnolóxico dos 2 últimos séculos, sobre todo polas máquinas e dispositivos que permiten ver o que non é visíbel para o ollo. Non só nos facilita ver o que antes non podíamos, senón que permite dar forma ao que antes non existía para nós. Como exemplo do que estamos comentando, temos a Google Earth ou a Google Street View. Pero o exemplo de abaixo ten moita importancia porque xa nos adianta o xesto subversivo que motiva esta palestra, a posibilidade de volverlle a mirada ao poder, a esa visión totalizante. Unha forma de resistirse e contestar a ese ollo que todo ve e resistra e semella que non deixa nada fora do seu control. Existen posibilidades de dicir non, de non someterse ao que se espera e tentar que a máquina erre, curtocircuite, a través dunha ficción ou dunha ollada canalla. Este caso correspóndese a un cidadán de Edimburgo que finxiu unha escena de asasinato na rúa co seu compañeiro de traballo mentres pasaba unha cámara de Google Street View. Un usuario de internet viu as imaxes e, pensando que era un homicidio real, presentou unha denuncia. A acción ocorreu en agosto de 2012, pero a policía non foi alertada até un ano despois de que se subiran as imaxes a internet. A visualidade é outro concepto clave que nos axuda a comprender o peso da visión na civilización digital actual porque fai referencia á conformación e xestión específica dos imaxinarios. Segundo nos explica Sergio Martínez Luna, no seu libro Cultura Visual, caracterízase por ser un instrumento para a xustificación estética da dominación e da desigualdade, e por asentar alianza entre poder e autoridade, entre poder e coñecemento. É a mirada privilexiada, hexemónica, capaz de articular, dar consistencia e sentido ao mundo que nos rodea e ao tipo de relacións que debemos ter coas demais persoas. A visualidade é unha práctica que comprende información, imaxes, ideas a través da vixilancia, o recoñecemento e a documentación dos corpos convertidos en fontes de datos. Grazas á investigación e ao traballo de Silvia Federici, sabemos das consecuencias que implica ter o poder para dar forma á realidade e de construir un relato interesado para uns fins específicos, neste caso para o capitalismo e para o patriarcado. A todo este sistema de aniquilamento e violencia que coñecemos como caza de bruxas, sumouselle previamente unha campaña propagandística que procuraba definir o perfil da bruxa para facilitar as denuncias de todas aquelas mulleres sospeitosas de bruxería. Para iso, contrataron a xuristas, artistas e intelectuais que lle deron forma visual a este xenocidio, animando a recoñecer e denunciar a esas mulleres que encaixaban en eses moldes, xustificando e normalizando desa maneira a caza e o asasinato das supostas bruxas. No seu libro Chaps, a demonización da clase obreira, Owen Jones explica que en ningunha época a clase traballadora se representou como é debido e moito menos glorificada. Pero o verdadeiro embate chegou coa vitoria do tacherismo e o seu asalto aos valores da clase traballadora. O gran cambio acontece no plano da representación a partir dos anos 80, cando comeza a ser posíbel desprezar a clase traballadora nos medios de comunicación dun modo irrespectuoso e absolutamente cruel.
Entre os primeiros exemplos desta ideoloxía que se ia filtrando na cultura popular estaban dous personaxes inventados polo cómico Harry Enfield, Wayne e Waynetta Slope, aparecidos por primeira vez en 1999, caracterizábanse por ser irresponsáveis, deslinguados, dependentes das prestacións, sucios, que lle dan forma posteriormente á figura do chap. Todo o sistema de identificación visual xoga un papel importantísimo para que logo se poida efectuar a exclusión e as desigualdades no plano material. Os chaps eran perruqueiras, esteticistas, limpadoras, camareiras, caixeiras, traballadores da construcción, fontaneiros, mecánicos ou gardas de seguridade. Cuns medios de comunicación dirixidos por e para as clases medias, a mensaxe que se daba era clara. Todos os problemas que vivía a clase traballadora debíanse á súa propia deixadez. O problema está en como viven e en como se comportan, non no modo injusto en que está estruturada a sociedade. O entretemento chap reforzou a imaxe dominante da clase traballadora como intolerante, vaga e agresiva, incapaz de coidar de si mesma e moito menos dos seus fillos. Neste sentido, ninguén atraeu o interese popular como personaxe de Vicky Pollard na serie de humor Little Britain creada polos cómicos Matt Lucas e David Williams. Pollard é presentada como unha grotesca nai solteira, adolescente, de clase traballadora, promiscua, incapaz de fiar unha frase con outra e con moi serios problemas de actitude. Nunha enquisa no Festival de Cine de Edimburgo de 2006, revelou que case todos os que traballaban na televisión pensaban que Vicky Pollard era un fiel retrato da clase traballadora branca británica. A comezos do século XXI, a clase traballadora converteuse nun obxecto de burla e desprezo no entretemento británico. Nun contexto máis próximo, hai unha semana, o Sindicato Popular de Vendedores Ambulantes de Barcelona denunciou a serie de televisión española Servir e Proteger por vincular o colectivo manteiro co yihadismo. No comunicado dicían: esta asociación do colectivo manteiro co terrorismo, absolutamente falsa, contribúe a crear unha imaxe violenta e fanática das persoas que nos vemos na obriga de sobrevivir da venda ambulante por culpa da Lei de Estranxería do Estado español, que nos proíbe traballar de forma legal. O manual de estilo da RTVE di textualmente que se debe evitar a superficialidade e as visións estereotipadas cando se aborden asuntos referidos á inmigración, o racismo e a xenofobia. E conclúen: cantas das persoas que viron Servir e Proteger pensarán que os manteros somos terroristas? Cantas campañas para desmentir esa difamación serán necesarias? Segundo Nancy Fraser, as injustizas que acontecen no plano da representación, do recoñecemento, son tan materiais como as de distribución desigual do capitalismo. Todas as construcións da personalidade que se tecen no plano cultural e da representación imposibilitan que moitas persoas, por exemplo, migrantes ou trans, participan de forma igualitaria na vida social, porque eses patróns simbólicos e imaginarios cobran forma material nas institucións e nas prácticas sociais. Lonxe de ocupar un ámbito etéreo e difuso, son materiais no que se refire ás súas consecuencias. É dicir, todo o que se dá nas pantallas e no plano da representación ten unha traducción e uns efectos no plano material. Na pantalla consolídanse as representacións dominantes ordenando tanto as identidades normativas como os límites visuais da alteridade. É dicir, estes réximes serán un repertorio de imaxes coas que é lexítimo e apropiado identificarse. A través da pantalla, o suxeito construe a súa identidade como imaxe e ao mesmo tempo recoñece como iguais ou diferentes as outras. A pantalla fixa quen é visível e daquela ben vista, ao mesmo tempo que relega a invisibilidade a aquelas persoas que non encaixan nos repertorios de imaxes que o marco normativo estipula. A nosa identidade depende e fica atada das formas construídas culturalmente, formas que se converten en hexemónicas cuns valores concretos aos que nos adaptamos xeralmente sen discusión e que vemos continuamente reafirmados e repetidos en diversos soportes. Para lograr determinadas asociacións é fundamental a repetición durante anos, décadas ou séculos. Reiterar a imaxe para facela real é a clave de todo o proceso de construcción simbólica. Para vincular un significado a un significante, precisamos dunha reiteración constante que asente dita alianza. Reparemos, por exemplo, en toda a maquinaria patriarcal que se articulou ao longo de toda a historia da arte e na publicidade para consolidar e normalizar os estereotipos e roles de xénero.
A repetición está moi vinculada á primacía do máis visto, ao cuantitativo, que semella ser de abondo hoxe para outorgar o máximo valor. O número de visitas ou likes fan que a cantidade se converta en calidade, dirixindo a audiencia e engordando continuamente o que xa é moi visto. Este funcionamento quérese nos presentar baixo un carácter democrático, dándonos a entender que se toda esa xente viu ese contido non pode estar equivocada. En relación a isto, John Illescas defende que xusto ao revés do que pensan moitos autores da cultura crítica, o capitalismo non integra ou asimila os discursos contrahexemónicos, converténdoos en ferramentas ao seu favor, senón que os condena a infrarrepresentación, ao non alcanzar o número de visitas que lle proporcionan rendibilidade para atrapar a atención do público. Mesmas redes, mesmos filtros, hashtags, un catálogo de xestos repetidos e comuns entre as usuarias que remata por provocar unha asombrosa homoxeneidade nas imaxes xeradas. O sistema convídanos a resgardarnos na copia, na pose, no homoxéneo, porque é un código que as demais entenden, porque é o imaginario de referencia que nos permite vivir tranquilas e cómodas, pero tamén nunha servidume voluntaria. A imaxe xa non é magnética pola forza que desprende, nin pola súa forza alegórica ou discursiva, senón pola cantidade de xente que pode atraer ao seu redor. Hoxe, a imaxe partíllase sobre todo para acadar a atención dos nosos contactos nas redes. Se pensamos nas outras persoas, é porque encarnan a audiencia dos nosos datos digitais. Por iso, moitas imaxes son creadas pensando simplemente nas reaccións que poden acumular. Outro dos termos que pode definir esta civilización digital é a de tempo cronoscópico. Ingrid Guardiola fala del no seu libro El ojo e la navaja como o tempo instantáneo baseado no presente, aquel que crea un contexto de rapidez e simplificación onde o acto interpretativo é case sempre disuadido. As cousas preséntanse agora, como comentou o martes Santiago López Petit, baixo un manto de obviedade, facilitando a inmediata asimilación das cousas. Acúrtase o tempo para a argumentación e todo debe convencernos ao instante, porque canto menos profundamos, hai máis cousas para ver. O noso é un tempo baseado na lógica da instantaneidade, que non permite pararse para analizar e cuestionar, e que promove ese mantra de querémolo todo e querémolo xa, cando sabemos perfectamente que determinados procesos de transformación levan o seu esforzo e, sobre todo, o seu tempo. Toda velocidade implica os seus riscos e todo ese excedente audiovisual e tempo frenético roubanos a capacidade para tomar conciencia da opresión simbólica que repite mundos e favorece un tránsito epidérmico polas cousas sen poder deternos nela. Porque cando a vida só vale en presente continuo, como di Remedios Zafra, caduca demasiado rápido. Dificulta o pensar e favorece finalmente as ideas preconcebidas. O capitalismo cognitivo válese dunha estrategia fatal de esgotar o que importa, de saturarnos e de afastarnos de nós mesmas, de deixar de escoitarnos para saber que é o que verdadeiramente desexamos. Un dos grandes logros da hexemonía digital é facernos sentir que hai que estar, que hai que facelo. O hábito do prescindível e aparentemente non obrigatorio na cultura visual e digital remata por converterse en algo que moitas persoas demandan e do que non poden deixar de prescindir. Para entender a eficacia persuasiva das accións hexemónicas, tanto nos procesos de comunicación como de consumo, hai que recoñecer o que nelas existe de servizo cara a nós, é dicir, o grau de utilidade e satisfacción das nosas necesidades. Daquela, como punto de partida para tentar transformar a visualidade hexemónica dominante, compre facer un exercicio de autocrítica respecto ao noso papel na estrutura dun mundo globalizado. Tomar conciencia desa mirada exige reflexionar sobre a perpetuación dun sistema do que renegamos pero do que formamos parte e valorar a nosa implicación como axentes mantedoras de aquilo que nos oprime. O filósofo da fotografía Willem Flusser chega á conclusión paradoxal de que a análise crítica das imaxes é cada vez máis difícil canta máis xente está feita a tomar fotografías. Todo o mundo cree inútil analizar imaxes, xa que todo o mundo cree saber como se crean e que significan. A democratización da produción e do consumo de imaxes non foi tal, na medida que implicou un descoñecemento e unha confusión cada vez máis perigosa.
Daquela non vivo acompañada por ningún proceso paralelo de alfabetización e educación visual dirixido a cuestionar as dinámicas de poder na cultura visual contemporánea. É posíbel que nesa continuidade excesiva, fugaz e interminável se debilitara a nosa capacidade para deternos e reflexionar sobre o visual, e que, de algunha maneira, o ver sexa cada vez máis incompatível con pensar. Un mundo ao que lle viría ben, como di Juan Martín Prada, a denominación dun mundo de imaxes sen imaginación, carentes de todo poder para dicir algo máis que o que se faría patente na súa sempre satisfactoria obviedade. O ritmo frenético da aparición das imaxes déixanos pouco tempo para interpretalas, para traducilas a través das nosas experiencias e para entrar nos seus aspectos menos aparentes. Esta falta de sentido crítico, a hora de relacionarnos coas imaxes e a banalidade que promove o capitalismo, obríganos a intervir e tomar partido na elaboración e usos das imaxes. Perante esta continua repetición do mesmo, dese xesto case automático de fotografar, teóricos da imaxe como Joan Foncuberta pregúntanse que sentido ten engadir un elemento máis a ese océano visual. El aposta máis ben por unha ecoloxía visual que consiste en cargar de significado e ofrecer novas lecturas das imaxes xa existentes. O proxecto titulado Google Gramas remítenos aos mosaicos bizantinos conformados a través de milleiros de teselas, pero neste caso cada píxel é unha imaxe. O que fai Foncuberta cun programa ou software de fotomosaicos que está dispoñível en aberto na plataforma de Mac é que unha imaxe, fonte ou base, se compoña de outras moitas, outras imaxes que se corresponden con criterios de busca concreta. A composición nútrese das imaxes que Google vai atopando en relación ás palabras que definen a pesquisa na rede. Unha das cuestións máis interesantes deste proxecto é a relación crítica que se establece entre imaxe e o criterio de busca, é dicir, a consideración que temos sobre un acontecemento, un feito, un suceso, visualízase a través das múltiples imaxes asociadas á nosa idea. É unha forma de cargar de significado as imaxes, como estivemos comentando, e como se presenta en gran formato, temos a oportunidade de pararnos e ver que é o que compón esa imaxe fonte, esa imaxe base, e pararnos a ver cales son as imaxes que compón a modo de píxel toda esa imaxe. Segundo explica Ingrid Guardiola, o paso dunha experiencia directa sobre as cousas a unha experiencia mediada polas pantallas foi determinante porque nos converteu en suxeitos experimentados no digital, pero esquivos no que require tempo. Nesta dinámica, o suxeito contemporáneo non precisa do cara a cara ou do corpo a corpo. O lazo social gañou en impersonalidade e abstracción, e as formas da experiencia cobran expresión mediática nun intento de anular a nosa capacidade de resposta, para que non vayamos máis alá das reaccións inmediatas. Unhas reaccións que se basean nunha relación a distancia co mundo, onde non hai unha verdadeira implicación dos corpos. Unha dinámica que acrecenta a indiferenza perante os conflictos que se agochan baixo o epiderme da imaxe. A velocidade de todos eses contidos xera valor e, ao mesmo tempo, produce inmobilidade. Poderíamos dicir que o exceso de reaccións inmediatas no terreo digital tende a inhibir unha resposta activa da xente no mundo físico. A hipótese de Remedios Zafra apunta a como na primacía contemporánea do ver a través das pantallas a experiencia sostense cada vez máis en lóxicas que disolven vellas formas de colectividade e que condicionan os novos réximes de valor e recoñecemento das outras. Todo isto contribúe a infravalorar a ollada directa sobre as cousas e a distanciarnos da relación directa experimental co mundo, que é eminentemente corporal e non só óptica. Como estivemos comentando até agora, o imaginario central dunha sociedade delimita o marco a partir do cal perfilamos os límites de aquilo que pode ser pensado, sentido e feito nesta sociedade. En relación a isto, aquí traio-vos a dobre faceta do imaginario que desenvolve Ángel Enrique Carretero Pasín e que me parece fundamental para entender o punto de inflexión que poden provocar as imaxes en relación á formulación de contrahexemonías. Por un lado, o imaginario instituído é aquilo que asumimos como realidade e define o que se pode e se debe pensar ou saber.
Os imaginarios instituídos non son algo natural nin, por suposto, obxectivo. Contribúen á construción social da realidade, prefigurando o que as persoas asumen dun modo naturalizado, como unha evidencia incuestionável, como a súa realidade. A faceta que nos interesa en relación co concepto de contrahexemonía é a instituínte, aquela orientada a instaurar horizontes de posibilidade e que permite redefinir e transcender a realidade socialmente aceptada. O imaginario instituínte está conectado coa imaginación colectiva para inventar, crear e anticipar formas culturais innovadoras mediante as que se superaría a realidade dada. Un alento creador instituínte que estaría ligado á invención, á creación inmanente, á alteridade radical e que permitiría dar conta do novo da historia, da pura posibilidade de que algo que non é chegue a ser. Unha enerxía vital e un querer vivir propio da imaginación creadora que ansía a amplificación dos límites da existencia. Pero ante unha imaxe repetitiva que di un sí autocompracente, a imaginación di un non crítico. Non se tratará entón de teorizar tanto sobre as imaxes, senón de pensar e actuar en imaxes e coas imaxes. O traballo de moitas creadoras contemporáneas versa sobre a subversión da representación desde a comprensión das súas lóxicas internas e das súas formas de dominio. É dicir, devolverlle o golpe desde dentro. O que está en xogo, entón, é a reapropiación dos imaginarios, o emprego alternativo de imaxes e os dispositivos visuais para expoñer as lóxicas de poder, pero tamén as posibilidades de deslegitimales e de situar desde dentro do espazo do visível as nosas propias historias. A través desta formulación, traballa Rodillo, unha axencia de comunicación anticapitalista. Fan campañas gráficas para movementos sociais cunha linguaxe moito máis directa e o que máis lles interesa son os modelos de comunicación confusos, arriscados, pero ao mesmo tempo coa capacidade de romper cun maior potencial comunicativo. Consideran que xogar coa linguaxe, dándolle a volta e cambiando o seu sentido, é un xiro na creación moi potente. O seu é un proceso de traballo que parte desde a afirmación, desde a positividade, que require poucos recursos e que responde a maior parte das veces desde o humor e a ironía. Esta equipa explica que o fake se usou desde a esquerda como a táctica para atravesar a esfera pública e os medios de comunicación dominantes. Agora, a ultradereita enche as redes de fake news, pero hai unha diferencia. A esquerda antagonista interésalle que o fake se desvele, porque bota luz sobre os feitos e pon en xaque os propios medios de comunicación de masas. Porén, a ultradereita dalle igual que se desvele, porque busca promover a confusión e o medo. Ademais, outra diferencia é que as fake news están realizadas por grandes axencias e hai moito diñeiro polo medio. Como exemplo exitoso, citan o fake que realizaron sobre un panel publicitario do Festival de Cine de Donosti para o filme documental Ciudad Morta. Esta imaxe partillouse desde a complicidade de contas de Twitter próximas até provocar un ruído que chegou a oídos dos medios e dos responsables de TV3 que se negaban a emitilo. Finalmente, lograron que o documental se emitira nesta canle tras meses dando longas á produtora por cuestión simplemente políticas. Aquí no país, hai un par de meses, a indignación mostrada nas redes sociais por unha campaña de Abanca na que convidaban, sobre todo a xente maior, a non acudir ás oficinas, non conseguiu un éxito semellante porque a entidade bancaria non retirou a campaña. Modificouna simplemente mantendo o mesmo obxectivo, cargarse a atención persoal nas oficinas. Pero sí que demostrou como a contestación popular se articula cada vez con máis frecuencia a través da imaxe, apropiándose do formato orixinal, pero dándolle a volta ao discurso e cunhas doses de humor críticas abrallantes. Segundo Sergio Martínez Luna, o poder da esencia da imaxe remite a súa capacidade para xerar novas realidades, para participar nas que hai e incluso transformalas. O concepto de performatividade da imaxe apunta ás posibilidades que ofrece para actuar e problematizar a realidade, é dicir, xerar novas interpretacións e despertar o pensamento crítico. Neste sentido, a pregunta non é só polas capacidades da imaxe para intervir no mundo, senón polo poder que ten para provocar a acción dos suxeitos. Non só hai que preguntarse que fai a imaxe, senón que nos fai facer.
Deixando de lado esa concepción alienante e manipuladora que xira sempre ao redor da representación, as creacións que vos traio penso que teñen un gran potencial político de interferencia. Construen visualidades críticas coa visualidade dominante e promoven outras políticas da mirada que posibilitan outras formas de relación con e por medio das imaxes. A interferencia, a interrupción revolucionaria, nesa lóxica da instantaneidade, darase por medio dunhas imaxes que se resistan ás lóxicas do empobrecemento da experiencia e sexan quen de construir outras políticas da mirada, a través duns xestos que impliquen unha conciencia crítica e unha autopsia visual, analizando, desvelando e desfacendo, é dicir, que abran un espazo para a pausa e o pensamento. Baixo estes principios, organízanse moitos dos relatos contrahexemónicos no terreo audiovisual, como este da produtora creativa Illa Bufarda. A acción que fixo pensar que existían koalas na Galiza foi realizada por esta equipa creativa coa colaboración de moitas persoas e cómplices nas redes. Crearon unha páxina de Facebook ficticia dunha veciñanza que integraba unha suposta mancomunidade chamada Farbuda, xogo de palabras con bufarda, que desmentiron uns días despois. A acción tivo unha importante repercusión na rede e provocou o interese nos medios de comunicación galegos e estatais, feito que nos fai reflexionar tamén sobre o funcionamento de algúns medios ao non contrastar fontes nin indagar nos feitos. Pero, sobre todo, fainos reflexionar sobre a política forestal do país baseada no eucalipto e sobre a nosa pasividade respecto a moitos temas que afectan ao territorio e que nos tocan a todas, como as minas, os eólicos e todas as agresións medioambientais que se lle ocorran ao goberno galego e ás grandes empresas. A Illa Bufarda cóntanos que cando as selvas australianas comenzaron a sustituirse por eucaliptos, moitísimas especies desapareceron pola súa toxicidade. O koala preferiu adaptarse e conformarse, e para poder inserir follas de eucalipto nocivas, dotouse dun microbio estomacal para soportalas. Isto supuso mudanzas grandes na súa vida. Come durante 5 horas e dorme 18 para poder digerir a dificultosa ingestión. Polo de agora, dignos, non existen koalas na Galiza, koalas entendidos como especie animal que habitan na Australia. Mais se chamamos koalas aos humanos que van cara atrás, confórmanse e adáptanse, koalas hai a moreas. Mastigamos por moito tempo a idea do beneficio curtopracista e conclúen: cando despertemos despois da dura digestión deste mato, desta broza, xa non teremos monte. E poderíamos engadir: xa non teremos vida que mereza ser vivida. Se o reto está na creación dunha práctica visual de resistencia, apostemos pola xeración de imaxes dotadas dun certo potencial de extrañamento, coa forza necesaria para remexer as nosas certezas e comodidades. Perante as lóxicas baleiras do espectáculo, fan falta imaxes exixentes de interpretación. E postas a falar do papel da arte na produción de contraimaxes, de contrarrelatos, de contraxemonías, confiemos nun tipo de produción visual que, ante todo, non manteña coa persoa que mira unha relación de mera instantaneidade, que nos ofreza máis ben un convite a pararnos e preguntarnos que é o que estamos vendo. Unha lóxica semellante é a que intenta aplicar, en parte dos seus traballos, esta artista restauradora estadounidense. Kathleen Hilje emprega unha análise histórica e metodoloxías concretas da restauración para crear versións alteradas de pinturas coñecidas, que suxiren interpretacións e lecturas alternativas ás orixinais. Deste modo, insta ao público a pensar a obra desde o que puido ser e non foi, e incluso a suscitar a dúbida de se esa visión en raio X é real. O que a radiografía revela é unha Susana angustiada, pero desafiante, motivada polo traballo bibliográfico e histórico que realiza Guille, rastrexando a realidade psicolóxica detrás da obra e da pintora do barroco, para que Susana pase de víctima a vingadora. Ás veces, o simple xesto de introducir un elemento non habitual nas economías hexemónicas opera como un revulsivo que moviliza e desencaixa as pezas para axudarnos a pensarnos distinto desde outras posicións. A interpelación producida pola práctica creativa, pola experiencia estética, púnzanos, esperta preguntas e descoloca conciencias, pero tamén demanda outro tipo de mirada e de relación co tempo.
Aquelas creacións que tentan rachar o monopolio do código hexemónico e buscan reforzar a intelixencia colectiva e o espírito crítico axúdannos a pasar da homoxeneidade á conciencia e da repetición á creación de posibilidades, de aquilo que non é, pero pode chegar a ser. Moitos dos contrarrelatos contemporáneos nacen da base popular, de proxectos de autor ou autónomos converténdose no contrapeso das imaxes xeradas desde os grandes grupos mediáticos e de entretemento de masas. Como di Ingrid Guardiola, neste contexto de sobreproducción de imaxes, este tipo de creacións funcionan como unha caixa de resistencia ao capitalismo simbólico dominante, efectuando unha expropiación semántica e política. Penso que un dos mellores exemplos neste terreo son os traballos realizados pola artista sevillana María Cañas. Colecciona, recicla, resignifica todo o material existente na rede para realizar as súas fotomontaxes e videocolás apelando ao humor crítico como unha forma de resistencia popular, ou como lle chama ela, risastencia. A través dunha edición doméstica baseada no fai no ti mesma, perverte, deslexitima, descontextualiza os imaginarios para fomentar o escepticismo e unhas lecturas máis críticas de todo o material que circula na rede, pero sobre todo dos discursos hexemónicos. Ela di que todo o que lle parece unha imposición resultalle sospeitoso, sobre todo o nacionalismo español excluinte. Convivindo no seu lugar de orixe cunha iconografía made in Spain nun grau extremo, religión, mundo dos touros, etc., sai dela a necesidade de desmontar os mitos e todos os símbolos que sosteñen esa identidade nacional a través da subversión, cambiándolle o sentido e ríndose de algo que semella intocável. Se podes poñer o vídeo, guai. Conseguiu pasar do muro virtual ao muro real a través dun xesto imprevisto e incontrolável. A través deste entraban na esfera do visível mensaxes mal vistas, palabras tomadas como elementos visuais que actuaban como unha forza afastada de toda a sensibilidade hexemónica do eu, en beneficio dunha comunidade e dunha crítica compartida. Unhas proxeccións que nos podan remitir ao espectáculo institucional, tamén a base de proxeccións, o 24 de xullo sobre o Pazo de Rasoi, pero nun contexto moito máis solemne, lexítimo e, sobre todo, relixioso. Cun formato semellante, pero desde un marco popular, crítico e colectivo, totalmente diferente, botan luz sobre o abuso e cinismo das grandes empresas como Inditex, a xestión do goberno de Feijóo ou a manipulación e servilismo dos medios de comunicación, pero tamén apuntan á solidaridade do pobo e ao orgullo dun imaginario compartido a través do humor. Como vimos ao comezo, é propio de toda hexemonía ser desafiada e resistida. As creacións serán contrahexemónicas porque difunden valores contrarios á lóxica do sistema. Serán daquela anticapitalistas, feministas e antirracistas, é dicir, aquelas que nos falan sobre todas aquelas ausencias na historia. Queirámolo ou non, todas recibimos os estímulos das industrias culturais hexemónicas. Por iso, é urxente dar a batalla no plano imaginario e simbólico a través de dúas vertentes. Unha intelectual, apostando polo coñecemento e a memoria, e outra imprescindível, a emocional, aquela que nos remite ás realidades máis próximas, cotiás e aos sentimentos ligados ás experiencias vividas.
Como comentaron as produtoras da Illa Bufarda nunha recente entrevista polo seu último documental Negro Púrpura, nós, como pobo, contámonos moi pouco. Temos que contarnos máis, e escoitar máis tamén. Por iso, precisamos un discurso que este ao servizo da materialidade, das realidades que atravesan a meirande parte das persoas diariamente, e, sobre todo, cargar as palabras de significado, sen prescindir da vulnerabilidade, dos medos e dos desexos que nos axudan a imaginar outro tipo de vidas posíveis. A política é, segundo Rancière, un asunto estético, unha maneira de reconfigurar os marcos do visível e do pensável. A política constituiría ese proceso singular no que a parte non contada do pobo irrompe no seo dese espazo discriminatorio e violento e contesta a orde natural das cousas, facendo que se escoite o discurso que dá conta da súa historia, das súas vivencias, das súas derrotas, mas tamén das súas victorias. A política, tal e como entende Rancière, comeza precisamente cando os que non poden facer unha cousa mostran mediante os feitos mesmos que sí poden. A política comeza cando uns es destinados a habitar o espazo invisível do traballo que non deixa tempo para facer outra cousa, se toman o tempo que non teñen para declararse copartícipes dun mundo común, para facer ver nel o que non se vía, ou para facerse oír como palabras que debaten cando antes só contaban ou eran concibidas como ruídos de corpos. De algo semellante nos falou David Rodríguez o mércores na súa charla, cando nos falaba dos vagalumes, nesa forma de irrupción das de abaixo. Todas as revolucións comprenden a cultura e a transformación radical da autorrepresentación, porque a cultura é un terreo político de identificación, de recoñecemento xeracional desde onde traballar a confianza e a dignidade. En definitiva, o terreo idóneo para inventar formas de ser libre que logo sexamos quen de leválas á práctica. Como vimos ao longo de todo este traxecto, podemos utilizar as imaxes existentes para construir contraxemonías, apropiándonos delas para deslegitimar o poder a través do humor, a risa e a ironía. Ou ben, como fan estes dous filmes, recuperar imaxes de arquivo para dialogar con elas no campo da creación, para resignificar memorias e dignificalas no presente. Dous exemplos nos que a presenza da clase traballadora como protagonista entra na esfera do visível e demanda escoita, coa capacidade de converter as loitas particulares e situadas en universais. Como di Rosy Braidotti, e como vimos cos exemplos comentados, o político precisa ser conectado co imprevisto. A función da crítica debería ser a de crear as condicións de posibilidade para superar a negatividade que moitas veces nos inmoviliza, poñendo unha especial énfase na positividade do desexo, na confianza das nosas forzas, das nosas historias e das nosas experiencias. E para iso será fundamental poñer o pensamento ao servizo da creación e da emancipación, para crear novos conceptos, referentes e marcos. Comezar a actuar cunha visión de dobre fío que aposte pola gozosa creación de actos de insurrección e contradiscursos, coa capacidade de romper crítica e corrosivamente sobre a brutalidade e a banalidade do poder e deixalo descuberto. Para concluir, penso que o exemplo da performance do colectivo Las Tesis de Chile é o mellor exemplo de como se pode pasar das reaccións baleiras ás accións cheas de significado, de como recuperar o encontro dos corpos na procura dunha transformación social. Como di Marta Rosler, a arte é incapaz de producir un cambio social por sí sola. É unha ferramenta de comunicación moi potente, pero son as persoas as que o conseguen actuando xuntas e organizadas. En definitiva, non nos queda outra que pensar e actuar coas imaxes, sen deixar de poñer o corpo, como nos lembra sempre o feminismo. E recuperando as palabras do martes de Santiago López Petit, ter a capacidade de contaxiar o desafío de querer vivir, para tentar furar esta realidade que nos intenta esmagar. Grazas.
Bueno, imos pasar a quenda de preguntas. Bueno, pois empezo eu, Sabela. En primeiro lugar, moitísimas gracias por a conferencia, é un colofón maravilloso para esta semana, de verdad. Aparte de eso, empezache facendo referencia ás hexemanías, ás contrahexemanías, a miña pregunta é, poderías relacionar, posto que mencionache a Bourdieu especificamente un pouco a relación da violencia simbólica de Bourdieu nas hexemanías con un pouco os discursos contrahexemónicos? Moitas gracias. Sí, de feito, Néstor García Canclini no artigo ese cita, bueno, desenvolve moito a teoría de Bourdieu co hábitus, tamén fai referencia á violencia simbólica e, bueno, non me quise meter niso porque teño a virtude de non saber sintetizar e de pasarme da hora sempre, pero sí, eu penso que a violencia simbólica tamén é unha das ferramentas da hexemonía para perpetuar eses códigos e para chegar a ese consenso e a esa normalización e, sobre todo, pois a esa reproducción que asumimos vamos recibindo constantemente ese tipo de mensaxes que están cheos desa violencia simbólica e despois nós mesmas reproducimos coas nosas prácticas. Entón, sí, non sei se contestei a pregunta, pero sí que creo que un dos conceptos chave tamén para poder falar acorde coa presentación sería meter a violencia simbólica de Bourdieu porque está aí, vaya. Bueno, Isabela, moitas grazas pola túa intervención. Quería preguntarche, desde o teu campo de especialización relacionado co xénero, como pensas que a imaxe se pode convertir nun instrumento contrahexemónico para abordar cuestións de xénero que habitualmente vemos, sobre todo no campo da publicidade. Sei que é unha pregunta ampla, pero, bueno, a ver como me podes solucionar. Grazas pola pregunta. Bueno, pois eu polo que podo aprender no meu campo de investigación hai como varias liñas abertas para responder a ese imaginario patriarcal e capitalista que durante séculos nos intentou domesticar ou anular a todas as mulleres. Hai unha corrente que é recuperar todos eses discursos e darlle a volta, apropiarse de todos eses imaginarios e devolvelos desde unha perspectiva feminista. Outra corrente é recuperar máis ben recuperar esas historias que ficaron invisibilizadas e volvelas visible. E outras, pois, xogar con unha combinación de ambas e tocar temas, sobre todo, que o patriarcado e o capitalismo non están dispostos a soportar. Por exemplo, Jon Illescas, comentábamos na conferencia, fala da infrarrepresentación, de como o sistema ten os medios ao seu favor para, coa combinación algorítmica, facer que certos contidos non che aparezan na grella de contidos e nunca vas a acceder a eles. Pero outra ferramenta do sistema é a censura, ou seja, vimos hai tempo en Baiona, en verán, unha exposición que se chamaba Mulleres e Corpos e Territorios, na que o simple feito de mesturar igrexa e feminismo xa
xa foi dabondo para que operara a censura, pediran a retirada de algunhas fotos. Entón, eu penso que, como fai María Cañas, unha ferramenta fundamental e xenial é combinar cousas que o poder considera mal vistas, que non se poden dicir, as mulleres durante moitísimos séculos se nos quiso meter en certos caixóns, rachar con eles, ampliar os marcos e facer que entren aí as nosas propias experiencias é unha dunha das primeiras axendas que fai o feminismo na arte, falar do que non se quixo falar. Aí está o tema do corpo en múltiples planos, dos traballos invisibilizados e demais. E sobre todo porque traballa na esfera do visível, que como vimos hoxe é fundamental a nivel de performance ou de arte ou que sexa. Saír ao encontro, sobre todo, da visión da xente. Bueno, se non, pregunto eu, se non hai ningunha má levantada. Bueno, primeiro agradecer a Sabela a súa conferencia, que resultou moi interesante e con moitísimas referencias e moi ben construída. Quería preguntarche sobre a cuestión que comentaches de que a abundancia de imaxes que estamos tendo na actualidade, como pode reducir a capacidade crítica das persoas, non? Se iso, bueno, suxeríchelo aí, non? Realmente hai, bueno, tira un pouco por aí. Sí, por exemplo, o Joan Foncuberta é un dos teóricos da imaxe que máis traballa nesa, sobre todo no ámbito da creación, é o que máis traballa sobre ese concepto de ecoloxía visual, de non contribuir máis a esa masificación de imaxes, e pensar que é o que aporta unha imaxe máis neste mundo de exceso de iconografía. Entón, por exemplo, el escolle traballar coas imaxes existentes na rede e no mundo da internet para dar outras lecturas e demais. Hai outra teórica que por exemplo, que é Ingrid Guardiola, que di que habería que tomar partido e dicir non, até aquí non vamos a pasar por estes arcos, por estes circuitos e desaparecer destas redes, non? Ela di que toda esa negación a ceder a esas lóxicas do sistema vai nos traer unha recompensa no mundo material. Entón, toda esa cuestión frenética do que falábamos antes, da instantaneidade, da homoxeneidade, é algo coa que convivimos constantemente. Estamos pasando nas redes sociais, dándolle para diante, ou seja, é unha constante fluxo de imaxes que moitas veces non nos aportan nada, non profundamos nela, ou seja, pasamos, como comentábamos, non pola epiderme das pantallas, non nos dan nada. Entón, para min sí que, despois de ler a todas esas autoras, sí que me fai reflexionar, polo menos a min, do meu papel na civilización digital, no sentido de, bueno, pois, si teño que sacar unha fotografía, pensala ben. O sea, quizáis, se che podo contar a ti unha cousa, en lugar de mandarche unha fotografía, vou optar por iso.
non subir certas imaxes ás redes sociais, ou seja, temos que ser conscientes que todas esas imaxes que subimos ás redes sociais fican nunha nube, controladas, registradas, seguidas. Entón, bueno, penso que hai que tomar temos que ser conscientes de facer esa autocrítica da que falábamos antes de hasta onde queremos chegar coas imaxes e coa venda das nosas vidas, porque tamén era o que se comentaba tamén ao longo desta semana. Convertímonos en unha marca que vendemos a través das imaxes, dos nosos contactos, e sí que é certo que moitas veces subimos vese, non? Subimos cousas ás redes sociais simplemente pola satisfacción ou gusto dos likes, e eso, pois, témonos que mirar, porque ao final as recompensas e a gratitude está no encontro coas demais persoas, non está nas redes sociais. Graciñas pola túa palestra, Sabela. Falábanos do vencello entre hexemonía e a propia recorrencia das imaxes, non? Dicíasnos, así o entendín, que o xesto emancipador está realmente na diferenza, non? En crear a subversión da recorrencia das imaxes, non? A miña pregunta é se consideras que é posible ese xesto emancipador dentro do que se chamaba na lunha das túas diapositivas ese imaginario xa instituído, non? Comentáchenos ou mencionache a película Nación de Margarita Ledo, e aí é moi interesante, penso que en relación ao que nos comentabas sobre o que falabas de apropiación cultural, non? De como nos podemos apropiar de certas imaxes. Claro, é unha película que efectivamente hai moito material de arquivo, non? Arquivo de activismo e de loitas do pobo, mas a min o que me preocupa un pouco nese concepto de apropiación é a propia mediación aí da figura do artista ou da artista, non? Que parece que as imaxes que emerxen da propia acción do pobo non valen en por sí e ten que a figura do artista traducilas ao estético ou moitas veces dende perspectivas moi autoriais, moi esteticistas, moi poéticas, digamos. E entón, a miña pregunta vai un pouco por aí, non? Que facemos co imaginario xa instituído cando é o propio pobo que o produce, e se realmente a emancipación está só cando eso o subvirte un artista con grandes capacidades críticas, filosóficas, etc. Graciñas, Sabela. Grazas. Eu penso que sí, que a verdade é que xa nos movemos nun terreo audiovisual e nunha civilización digital que eu non sei se poderemos ir cara atrás, no sentido que isto está moi avanzado, o imperio da imaxe é o que é, e se nos movemos neste océano de imaxes, máis nos vale saber navegar entre elas. Entón, eu sí que creo que temos que dar a batalla aí, na imaxe, penso que é fundamental. Penso tamén, sinceramente, que desde a esquerda sempre se deixou de lado a cuestión estética e Rancière xa o apunta sempre nos seus libros, é algo fundamental. A política é estética e a estética é política. Ten a capacidade de, como comenta el, reconfigurar os marcos, abrir un novo territorio para o pensável e, sobre todo, ter a capacidade de darnos a referencia ou polo menos a posibilidade de ter un imaginario que nos convide a nós a desenvolver certas accións no noso mundo, sexa esa referencia. Vimos ao longo de toda a historia da arte e agora na cultura audiovisual contemporánea
esa forza que teñen as referencias no cinema, nas películas, ao final son os exemplos que moita rapazada e moitas crianzas siguen para que despois, para despois comportarse desa maneira. Son as súas referencias, como as nosas referencias a un nivel académico poden ser certas autoras e demais e que nos guían o pensamento. Para moita xente, ter unha referencia cinematográfica ou demais impúlsalle despois a levar certas accións no seu día a día. Entón, por iso, polo poder que ten a ficción, polo poder da imaxe, creo que non podemos prescindir de dar a batalla aí e poñer o noso punto de vista político e crítico aí. Do que comentas de Nación, concordo contigo na que esas imaxes de arquivo xa estaban. Esas imaxes de arquivo xa estaban aí, estaba aí o pobo actuando, estaba o pobo falando, está aí a memoria do pobo. Que pasa? Que seguramente a memoria nese momento do pobo era emitida polos medios de comunicación de masas. Esa sabemos como é a recepción desas imaxes a través desas canles hexemónicas. Entón, eu creo que sí que é un bo achegamento que chegue, por exemplo, a través dunha peza audiovisual como Nación, que permite dialogar con esas imaxes de arquivo de outra maneira, para que despois vaya abrindo imaginario, vaya abrindo esa fenda no noso imaginario cotiá e a voz do pobo comece, a voz do pobo, as historias do pobo, as experiencias do pobo comecenos a soar e que despois se saquen el de falar por si mesmos en mediación da arte nin nada, comezar a valorar as victorias do pobo no plano estético e no plano material da vida. Pero sí que creo que, por exemplo, a min impactoume moitísimo o filme documental del Año del Descubrimiento, que son 3 horas e media de película e poderían ser 6 horas e media máis, que estás metida ali con eles e con elas no bar, porque non deixa de ser o pobo falando da súa experiencia, a forma de dialogar coas imaxes do pasado e do presente é diferente. Non sei, penso que é un coidado, hai formas de arte de achegarnos tamén a esa memoria do pobo. Entón, non sei se contestei, pero iso. Boa tarde, parabéns, Sabela, pola palestra. Ante tal saturación de imaxes, por exemplo, nos exercicios contrahexemónicos cada vez tendese máis a ampliar as imaxes, todo ten que ser a cor, e isto acaba retirando espazo, por exemplo, nun xornal aos textos, non? Entón, por unha parte, necesitamos máis profundidade, mas necesitamos as imaxes para rachar esa hexemonía, non? Eu creo que hai certa contradición non insalvable, que na práctica hai que ir salvando, non? Mas a miña pregunta vai dando un paso máis, e ante esta saturación da sociedade da imaxe, podería haber realmente unha reacción do pobo contra esta saturación, así como, por exemplo, houbo unha reacción contra o establishment político está habendo e houbo en todo o mundo, non? Un Trump da imaxe, non? É dicir, pode haber unha reacción popular igual que houbo contra o políticamente correcto e contra tal, unha reacción contra esta saturación da imaxe. É dicir, podería ser un exercicio contrahexemónico romper con esta tendencia da saturación da imaxe, voltar ao branco e negro, por exemplo. O branco e negro é unha cuestión agora estética, o sea, como que se convertiu algo banal aplicar agora o branco e negro. Entón, non sei se é a cuestión de volver ao branco e negro, pero, vou fiar así na orde que fixeches a pregunta. Eu creo que por exemplo, desde os movementos sociais, por exemplo, non hai que restar peso a un texto ben fiado nun xornal, senón, se queremos poñer imaxes,
que tipo de imaxes poñemos. Ou seja, preguntarnos que aporta esa imaxe, que contido discursivo vai ter esa imaxe, que carga simbólica vai ter, porque poñer por poñer, ao final está contribuindo a esa masificación inútil que non sirve de nada, a esa inflación icónica. Vou poñer unha imaxe porque queda ben. Non, eu creo que un dos primeiros pasos que temos que facer é preguntarnos que aporta esa imaxe nese texto, como fai dialogar, como dialoga esa imaxe co texto, esa circulación de información, non? Creo que non hai que prescindir das imaxes, sino preguntarnos polos seus usos. Por que poñemos esa imaxe nese texto? O sea, hai que coidar a redacción do texto e se a queremos acompañar con unha imaxe, pensar tamén ben esa imaxe, non descoidala. Que tamén, bueno, creo que nos movementos sociais moitas veces descoidamos moito esa parte audiovisual e temos que ser conscientes de que se a xente convive diariamente con milleiros de imaxes que lle chegan a través dos seus dispositivos, da televisión, na rúa, de paneis, en todo tipo de tal, temos que ser o suficientemente intelixentes como para saber captar a atención da xente, pero non atraéndolle a unha imaxe baleira, sino a unha imaxe chea de contido. Era o que falaban moitos destes traballos. Unhas imaxes que che fagan pensar, que che puncen. Que me está querendo dicir? Despois, tamén creo que foi tamén a miña intención, creo que traballar coas imaxes é imprescindível, porque non creo que poidamos remitirnos a un pasado xa sen imaxes, nin sequera deixar atrás esta inflación, senón ou seja, que hai que traballar nese campo visual, pero sin perder ese gancho na rúa. Ou seja, para min é unha cuestión fundamental saber comunicar a través das imaxes, pero ser quen de coas imaxes levarnos á rúa, ou sea, a movilización dos corpos. Facer imaxes que mobilicen, que nos conviden a actuar na materialidade das nosas vidas, que ao final, pois bueno, sempre o vemos nas redes. Parece que por partillar un cartaz dunha manifestación ou dunha concentración xa o temos todo feito e non. Sabemos o que custa facer unha concentración, pero tamén ir máis alá desas representacións de concentracións tamén, quizáis alterar eses códigos e probar outros mecanismos disruptivos que xoguen con outro tipo de subversión, non? Porque ao final as manifestacións, as concentracións xa están dentro dese código que o poder xa coñece e que tamén controla. E despois, co que comentabas de que podemos facer con esta, se hai salvación desta inflación icónica, eu creo que un dos pasos, ou seja, unha das cousas que temos que ter clara é que hai que atallar esta educación visual desde moi pronto, ou seja, comezar a educar e alfabetizar visualmente as crianzas desde moi nova, pero desde a crítica, no sentido de ir advertíndolles do poder que teñen as imaxes, pero tamén das capacidades que temos de traballar con elas, de pensar e actuar con elas. Ou seja, creo que é máis unha cuestión de educación para contrarrestar esta inflación e, bueno, para educar, para saber decir non. Non vou chegar hasta aquí, vou dar hasta isto da miña vida, bueno, pervertida a través das imaxes. Bueno, pois finalizamos esta sesión, pero imos pasar agora ao peche da semana e o acto de clausura. Moitas grazas, Abela.
Xa está. Sí? Bueno, boa tarde. Imos dar comenzo ao acto de clausura desta 37ª edición da Semana Galega de Filosofía. Acompáñame na mesa a miña dereita o coordinador da Aula Castelao, Alexandre Cendón, a miña esquerda o vicerreitor da Universidade do campus de Pontevedra da Universidade de Vigo, Jorge Soto Carballo, e máis á miña esquerda a deputada de Normalización Lingüística da Deputación de Pontevedra, María Ortega. Para iniciar este acto de clausura vamos a dar lectura ás conclusións da semana coa voz de Francisco Ramil, da Aula Castelao, que agora falará. Moi ben. Quería empezar con o recordo da nosa compañeira Mercedes Moreno Sande, que tanto fixo polo programa desta semana e que agora está de baixa, esgotada por ter que pasar o día seguíndonos pola pantalla do ordenador, esgotada pola falta de contactos sociais cos demais, esgotada pola desaparición dos rituais que esta comunidade filosófica, Aula Castelao, tende socialmente. Esgotada tamén por convertir os que a visitan en potenciais portadores do virus, co que se ten que manter a distancia. En efecto, Mercedes fixo moito para confirmar o programa da Semana da Digitalización de fai 2 anos. Suspendido o ano pasado, temos que agradecer a chegada online dos ponentes, dos presenciales que interviron, sobre todo nas tardes, e do público que se atreveu a chegarse ao noso teatro e seguir as conferencias desde casa. Non houbera sido posible esta actividade sen a axuda dos patrocinadores, Concello de Pontevedra, Universidade de Vigo, colaboración da Xunta de Galicia, da Diputación de Pontevedra, do Colexio Provincial de Abogados de Pontevedra e do Parador da nosa cidade. Iniciamos, pois, un resumen sinxelo das intervencións dos ponentes. Sabedes que o Luz, a primeira hora, Albino Prada Branco, da Universidade de Vigo, doutor en Ciencias Económicas pola Universidade de Santiago de Compostela, falounos sobre o capitalismo digital. Define o capitalismo digital como o control a escala global das formas de produción e de distribución de riqueza do vello capitalismo industrial e financiero mediante a digitalización coa que unhas poucas empresas ou grupos de investimento controlan o mercado. Un exemplo desta logística é Amazon, que disolve as formas salariales das relacións laborais da logística clásica e obriga prácticamente a cambiar o código de traballo. O exemplo contrario está en Xapón, país líder en tecnoloxía que, en cambio, mima os servicios personais no comercio, no ensino, na sanidade, con atención personal ao usuario. As razóns deste desfase están en que o comercio físico vai a ser desbancado dentro de pouco polo comercio online, que está medrando moito máis. Logo que o digital aproveita as crisis para introducirse no corazón do sistema. A pandemia lévanos ao teletraballo. A explotación dun mesmo que oculta a pretendida soberanía do consumidor, que está no mundo da postdemocracia, logo que o algoritmo, que é un término que tantas veces empleou esta semana, indícanos que o consumidor vai a votar antes
indícanos o que o consumidor vai a votar antes de que o fagamos. Temos xa, ou polo menos teñen as grandes empresas, datos sobre isto e complica prácticamente a situación de cual é a autonomía dese consumidor. O reto fundamental do siglo XXI é distribuir entre todos o menor tempo de traballo e facer fronte á fatiga e ao cansazo que nos impide participar da crecente riqueza productiva. Albino seguiu desarrollando o tema e chegou á definición de sociedades decentes. Era un término relativamente novo, e sociedades decentes, el dice que non pode ser unha sociedade decente cando a seguridade social solamente se financia mediante os salarios. O problema non é a tecnoloxía, que é excesiva, o problema sempre é o social. A sociedade decente parte de nos integrar no noso país, na nosa rexión e incluso na nosa herdanza xenética. Quen manda máis é o azar. Mallarmé decía en coup de Dieu jamais n'aboliga le azar. Hai que poñerse límites ao crecemento, como despois vai a repetir o ponente Santiago Petí, pero tamén Yolanda Mato, que con pasión defendeu que había que parar aí. Bien, o seguinte intervinte da Universidade de Barcelona, Santiago López Petí, que é químico e é filósofo da Escola de Deleuze e Negri, falounos o martes 6 do algoritmo como un conxunto ordenado definito de operacións que nos deberían solucionar os problemas da pluralidade vida-morte e así poder sair da caverna platónica en que estamos pechados. O exemplo de algoritmo que presenta el dice, é moi simple, é a receita de cociña. Unha receita de cociña que nos dá instrucción para solucionar o problema do que íbamos a mediodía xantar. Na súa derradeira obra, Tan cerca de la vida, do 21, define a vida como un confín emancipador e un problema que temos que xestionar. Saír da caverna platónica podíase soñar, mais as ataduras e trabas do malestar social da pandemia dificultanos este horizonte emancipador. Deixémonos de preocupar sobre a vida despois da morte e pensemos a vida agora, antes. A alienación é menos importante que a destrucción do pensamento, como diría Arendt, pois o logaritmo é cego e conservador. As empresas da tecnoloxía, o TIC, ocultan a súa obra e os patróns de Google, Apple, Facebook, etc., están na súa caixa neutra e non se sabe o que están facendo. Mentras nós somos unha simple marca comercial e custanos cuidarnos logo de que a nosa patoloxía non van a ser, a nova patoloxía non van a ser as bacterias nin os virus, senón o neuronal. É na cabeza onde vai haber as enfermedades máis importantes. A ser precario que somos dentro do mundo perverso denuncia canta humillación estamos dispostos todavía a soportar. O reto, según Petí, é como atacar a bestia que levamos dentro. O día seguinte, Belén Castellanos Rodríguez, doutora en Filosofía, viña desde Xixón e fíxonos unha especie de discurso metafísico, prácticamente falando de Heidegger, salientando que a cuarentena e os confinamentos que nos tocan vivir púxonos diante de ferramentas cada vez menos marxinais de traballo e de ocio. Estas ferramentas condicionan a tradición de Heidegger do ser, do espacio e do tempo, facendo propias as reflexións doutro profesor berlinés de orixen coreana, Han, sobre a sociedade do cansancio. A cuarentena e os confinamentos que estamos a vivir desvelan unha nova era desconocida desde hai
20 séculos. Dice que despois do cristianismo non houve nada parecido ao que estamos a facer. Non creo que seamos tan protagonistas, pero é o que dice esta doctora en filosofía. A era digital que descubrimos caracterízase por un aumento da inmediatez e dos filtros fototecnolóxicos do encontro social e interpersonal que afecta definitivamente a nosa vivencia especular e que nos permite incluso modificar a nosa identidade a través de diferentes pantallas con a posibilidade de que cambiemos de aspecto e que provoca que proliferen as cirurxías estéticas. Todo se volve cine e póñense de moda series turcas, polacas, colombianas e outras que consumimos intensivamente e que nos ligan a pantalla como un acto ritual comunitario. Lacan fai psicanálise a partir da súa teoría do espello e Deleuze fálanos do corpo sen órganos onde a morte está presente no vivo como experiencia subxectiva e como diferencia prevista do modelo. Esta nova era impón a vivencia serial do tempo que supera o tempo cronolóxico clásico, o tempo da eternidade, o tempo kairós, o tempo da oportunidade. Belén conclúe que a nova era relativiza os nosos estados de ánimo con un aumento de diversidade de perspectivas horizontales. A contemplación destas historias ficticias facémola con ausencia do sentido da vida, presentando unha realidade máis fragmentada e inconexa. Este é o reto da nova civilización digital que estamos a descubrir e que tanto nos condiciona e nos vai condicionar. Antonio Lafuente García é investigador do Centro de Ciencias Humanas e Sociais do CSIC e interveu o xoves 8 sobre as humanidades digitais, que a volta se teñen confundidas con digitalización dos contidos. Os humanistas piden enxeñeiros e programadores para que lles axuden a ocupar as redes. Vese na rede, a partir do utopismo digital dos anos 80, a grande oportunidade para liberar o talento, abrir as institucións académicas, incorporar novos saberes, incluir outros autores que ocupen a tecnoloxía e democraticen as humanidades. Superar o contido das humanidades con nocións civilistas como o patrimonio, a memoria e a autoridade, el pensa que por aí vai o futuro. Agora as humanidades digitais converternos en un xeito de facer funcionais os universitarios de letras que estarían aprendendo a ser menos críticos e máis creativos, o que convén moito os ideólogos da economía liberal. O profesor Lafuente conclúe que necesitamos unha cultura creativa que só pode vir polo diálogo entre saberes, que hasta ahora estaba mal visto, pero hai que establecer diálogos entre letras e ciencias, o que supón un proceso tecnolóxico máis convivial que permita á industria crear contidos e que poidamos construir un mundo máis hospitalario. Adonia Alonso, da Universidade Complutense, esta mañá falounos da decadencia do progreso e analizou os tipos de ludismo existentes e a súa posible aplicación na teoloxía da información. O ludismo hoxe oponse á intelixencia artificial e todo o avance científico que se apoie na informática, polo que a desconexión é case unha obriga para conservar a saúde mental. Logo, débese ter cuidado da tecnoloxía e das redes sociais, coincidindo, neste caso, con as ideas que onte á tarde, estableceu Antonio Real Boubeta na súa crítica do digitalismo dos nosos adolescentes.
Andoni Alonso pronostica que o futuro será ludita ou non será, quen non tirou un móvil ou golpeou algunha computadora e quen non se sentiu frustrado e impotente ante as máquinas. O ludismo é un movimento de insurrección popular surdido na Inglaterra dos comenzos do siglo XIX que se caracterizou pola destrucción dos primeiros teares industriais. Hoxe son ludistas, no siglo XXI, os ecologistas, os antiglobalización. Ser ludista no siglo XXI é un imperativo ético para repensar a liberdade e a autonomía da ciudadanía fronte á mega máquina que é eficiente e competitiva na dura, máis atrasada no social e no político. Yolanda Gómez, creadora e editora, veunos a falar da quebra digital e tecnolóxica que sufrimos na sociedade galega. A tecnoloxía digital e as súas redes ocultas, así como os algoritmos dos buscadores usados maioritariamente na nosa sociedade, así como o filtrado de datos, as redes ou mesmo os simples copies de uso banal delatan a maior colonización mental que nos impoñen os centros económicos e os centros de coñecemento. Este asoballamento tráenos portas abertas á revolta, que diría Camus, que nos impulsen a abrir canles de mudanza e que nos permitan reivindicar os dereitos básicos, tales como dereitos das mulleres, dos territorios, do coñecemento e outros. Resalta que o proceso de revolta digital se produce nun contexto de globalización en que denuncia o pensamento burbulla no que todos somos mercadoría. E aí cita unha serie de estudios e de autores americanos, Eri Pariser, Susana Wolf e Sergio Amadeu, que aunque de origen brasileiro, traballa sobre todo en América. O día seguinte, pola tarde, Yolanda Mato, educadora ambiental da Fundación Monte Escola, enséñanos que hasta ahora, na Galiza e nos veciños do norte de Portugal, parecíamos unha mina e tíamos recordos do que aportamos aos nazis de Centro Europa que necesitaban minerais do noso Finisterre para a súa industria bélica. Mas hoxe, as nosas minerías autoproclámanse autores centrales no desenvolvemento de enerxías limpas, que así se chaman, para as tecnoloxías digitais, focalizándose a onda extractiva en metais como o lino, o estaño e outros. A Fundación Monte Escola, que naceu no noso rural en 2017, nunha comunidade de montes, denuncia o falso discurso da sustentabilidade extractiva, en tanto que os movimentos sociais combaten por igual proxectos destructivos e as súas compañías de enxeñería social asociadas. A naturaleza está amenazada. Debemos parar para que as especies de risco non desaparezcan e non cheguemos aos límites do planeta que colapsaría a nosa civilización. En efecto, asistimos a unha erosión de normas de protección ambiental, temos dificultades de acceso á información e á xustiza e os elementos identificables que legitiman o servicio extractivo. Este caos vese na cantidad de produtos que extraemos para manter a nosa civilización digital das redes TIC, que precisan terras raras. Tamén os renováveis dos parques eólicos e das granxas solares, grandes consumidores de prata, estaño e magnesio. Os carros eléctricos e as súas baterías non existirían sin lino, lito, níquel, cobalto. Os encorros de residuos que amenazan tamén os nosos povos, como Burela e San Cibrao, polos residuos de Alcoa que denunciou un dos asistentes ese día, ante este caos debemos deixarnos guiar
por lo que nos vai orientando o profesor Serge Latouche. Ao día seguinte veu un blogueiro que se chama David Rodríguez que realizou un examen do vieiro da nosa modernización frente ás novidades culturais, productivas e tecnolóxicas que chegan de fora. Os nosos galeguistas, como Castelao á cabeza, soñaban e soñan cunha idea de progreso que intenta reivindicar o substrato cultural e humano no noso mundo agrario e mariñeiro, a maneira que fixeron noutros contextos os seus contemporáneos Walter Benjamin e Pier Paolo Pasolini. O tímido proceso de modernización durante a ditadura rearticulou o soberanismo galego moderno mediante as loitas vinculadas á defensa do territorio, o que o salientaba que o vello sedimento galeguista seguía vivo male a barbarie franquista. Hoxe preguntámonos que podemos aprender destas reflexións de aqueles que nos precederon á hora de pensar a terra. Queda aínda entre nós no mundo queda entre nós un mundo non colonizado polo utilitarismo primario. Podemos facer algo con estes restos que quedan para contribuir desde o noso país ao futuro do planeta en crisis sanitaria e ambiental. Ao día seguinte, pola tarde, Antonio Rial Boubeta, director da Unidade de Psicología do Consumidor e Usuario, profesor titular na Universidade de Santiago, falounos das oportunidades e dos riscos para a integración tecnolóxica digital na sociedade e na vida das persoas. Esta tecnoloxía toca a nosa maneira de vivir e pode converterse en problema. Este desenvolvemento posúe importantes implicacións nos ámbitos da saúde, do lecer, da interacción social, da convivencia e da responsabilidade xurídica. No caso da mocidade, esta vertixinosa evolución descóbrese que existen algunhas carencias do modelo educativo actual centrado sobre todo no rendimento económico, mas non no desenvolvemento das persoas. Un dos grandes desafíos da sociedade actual constitúe comprender o papel de Internet, das redes sociales e, por extensión, das TIC, que xogan para as novas xeneracións no xeito de relacionarse e de medrar e de vivir. Traballar decididamente as competencias humanas entre as que están as competencias digitais amósase capital para unha sociedade sobreexposta nas redes e marcada pola hexemonía da imaxe na construción da identidade personal e da saúde emocional. E por último, ahora, acabades de oír e de ver a Sabela Fraga Costa, historiadora de arte e activista feminista, que acábanos de falar do papel que xogaron e xogan as imaxes ao longo da historia de arte e que vou intentar resumir con dous exemplos. Foi moi amplia de imaxes, foi moi amplia de contido, pero pareceme que podíamos superficialmente citar o Código da Vinci de Brau, falar da Gioconda de Madalena e da Última Cena. Leonardo, sabedes que é un personaxe de múltiples rexistros futuristas, mas o que nos interesou no relatorio de Sabela é esa imaxe da Gioconda onde había unha serie de japoneses intentando ver o cuadro que prácticamente non cabían na especie. A partir de aí creouse o maravilloso filme de Código da Vinci, donde vese novamente que ese cuadro está posto na área central do Louvre e que todo o mundo pasa por aí. Pero quen é esta Gioconda? Madonna Lisa Gerardini, esposa de Francesco del Giocondo,
pode ser unha imaxe da nai do pintor, Caterina Buti, da que foi separado ao nacer, ou pode ser, pola posición das mans sobre o ventre, unha imaxe, unha virxe empreñada como a que podemos admirar na nosa Basílica de Toro. Cando os especialistas de máis ben de griego clásico, que controlan a literatura do primer siglo, explican, no análisis filolóxico profundo, explican que é imposible determinar si Madalena verdadeiramente está ou non está na historia posterior a que fala o Leonardo da Vinci, a que fala Dan Brown. Véñenlle unha serie de preguntas, de escritos, de situacións, a cual lle dice posiblemente Madalena non ten nada que ver con o que dice usted ou presume usted de que vai a ter unha especie de relación sentimental co Cristo e que hai unha filla por aí que se chamaría Sara e que entonces as rapazas estas chegan ao director e dicenlle posiblemente non é verdad porque técnicamente usted demostra con os seus estudios de grego que isto está así, pero ten que admitirme que é moi bonita a nosa pretensión. A outra situación que aí nos falou tamén e que vimos un cuadro, un momento determinado con Fuca, é Susana e os vellos. Susana e os vellos é un cuadro de 1610 de Artemisa Gentileschi, unha rapaza que foi violada aos 17 anos polo profesor, o seu profesor de dibuixo, Agostino Tassi, e que sostuvo contra os poderes fácticos a acusación oportuna diante dos tribunais napoletanos. Con 20 anos, xa casada, fuxiu para a Toscana, onde chegou a ser considerada polos Médicis como unha das pintoras preferidas. Despois de pasar por Venecia, Roma e Londres, volveu a Nápoli e aí fixo carreira na corte dos vicerreis españois. Debemos salientar que as súas obras, ademais de Susana e os vellos e da Madalena, existe sobre todo unha peza moi conocida que se chama Judith e Holoferme, que representa a vinganza barroca dunha violación, pezas que tuveron que agardar 3 séculos para que fosen de novo recoñecidas e admiradas universalmente. As imágenes átanos a uns imaginarios concretos e sosteñen as nosas desigualdades sendo os estándares de identidade hexemónicos, como dice Sabela. Como descubrimos neste foro da era da civilización digital, o que ofrecemos e explotamos da nosa vida social e afectiva, das novas plataformas audiovisuales que criamos opaca, está visto e aproveitado pola caixa negra das TIC. Cada vez que pulsamos unha tecla, estamos xa introducidos nela. Temos que ter moita atención. Gracias. Moitas grazas ao profesor Francisco Ramil por estas fantásticas conclusións que recollen, creo que dunha forma panorámica e moi precisa de todo o que vimos de escoitar esta semana na Semana Galega de Filosofía. A seguir, vou darlle brevemente a palabra á Deputación, a María Ortega, deputada, e posteriormente o vicerreitor e despois tomarei eu a palabra como en nome do Concello para dar por clausurada a semana. María Ortega ten a palabra. Bueno, moitas grazas, Carme. Pois nada, chega agora o momento no que a Semana Galega de Filosofía nos di un atalogo ata dentro dun ano. Eu non quero estenderme moito porque este é o momento no que todas as persoas da organización empezan a notar os efectos das endorfinas que levan segregando dende que iniciaron esta
esta aventura, o momento deles e delas, entón teñen que disfrutar dese benestar do traballo que lles provoca o traballo ben feito. Dende a Diputación, simplemente dar os parabéns tamén á organización, á Aula Castelao de Filosofía, por organizar esta semana nunha situación tan complicada, con tantos atrancos e tantas incertezas. Creo que foi un éxito e o mostra as persoas que estades hoxe aquí e todas aquelas que durante toda esta semana seguiron as intervencións das persoas relatoras que falaron magníficamente sobre como a digitalización está marcando as nosas vidas e as vidas da sociedade. Sin máis, moitas grazas e nos vemos o ano que ven. Sí, Jorge, sí. Moitas gracias. Despois de non poder realizarse a Semana Galega de Filosofía o ano pasado, a causa da COVID, este pesadelo no que estamos, que veu mudar, sin dúbida, os nosos estilos de vida, as interaccións, a produción, o consumo. Desde a vicerrectoría que eu dirixo, recibimos con gratitude o convite da Aula Castelao de Filosofía para colaborar na edición deste ano, pois representa un alento recuperar esos encontros de pensamento e reflexión máis necesarios que nunca. A temática abordada ao longo destes días, filosofía e civilización digital, foi sumamente acaída, pois as relacións persoais e as dinámicas laborais transformáronse coa irrupción das novas tecnoloxías, sendo os medios digitais, en algúns casos, o único sostén de comunicación neste inquietante contexto de pandemia. Agardamos que a intervención presencial ou en liña das persoas centradas na investigación, na edición, na creación, no activismo de diferentes entidades e universidades fose un encontro para o intercambio de ideas e de debate ao redor dos dos polos establecidos. Pensar a civilización digital e a civilización digital en Galicia. O hipercapitalismo digital, a fenda digital, a emerxencia climática, a realidade fragmentada, o imperio do selfie, son aspectos que non afectan de xeito individual e grupal, sino que vai moito máis aló. Polo dito, é moi relevante deter o ritmo imparable das nosas vidas para observar tamén as nosas relacións personais con respecto ás novas tecnoloxías. Estes tempos de crise, de inseguridade, de abetamento, han de ser tomados, polo tanto, como un punto de inflexión para asumir o desafío de configurar un contexto no que prime a armonía universal necesaria para lograr a ansiada sostenibilidade. Agardamos que en próximas edicións poidamos comprobar que moitas das críticas, das propostas, dos desafíos lanzados desde estas jornadas foran escoitados e implementados por aquelas persoas que asumen decisións na esfera do poder e tamén polo conxunto da sociedade. Parabéns ás persoas da organización e a todas aquelas que participaron dun xeito activo nesta nova edición da Semana de Filosofía, a que apoiamos con verdadeiro convencemento desde a Vicerrectoría do Campus de Pontevedra. Moitas gracias. Bueno, como non podía ser de outra maneira, eu, en certo modo, voume repetir. Vou a empezar por o final e agradecer fervorosamente a Aula Castelao o seu esforzo, a súa valentía e a súa dedicación para sacar adiante esta 37 edición da Semana Galega de Filosofía. Non hai cartos que paguen tanto esforzo. Por iso, aínda que se precise do apoio institucional das institucións que estamos aquí e de todas as persoas que dan soporte e todas as o Parador, a Xunta, todas as estructuras que dan soporte á posta en pé dun evento como este para celebrar a Semana Galega de Filosofía, o verdadeiro valor
reside en dúas patas fundamentalmente, que por unha banda é o traballo desinteresado, altruísta e organizado da Aula Castelao, que lle dedica moitos meses, moitas horas a poñer en pé este programa que despois desfrutamos, gozamos aquí no teatro. E por outra banda, por suposto, as persoas que veñen, neste caso, non só as que veñen, sino as que estiveron a traverso das pantallas, non? Lamentablemente non puido ser de outra forma. Este ano foi especialmente difícil, porque casi podemos dicir que isto foi un experimento, e a falta de analizalo máis polo miúdo e ver os datos, coido que foi un experimento fructífero. Perdemos, por suposto, o caloriño de moita xente que non puido asistir presencialmente, pero pola contra, moita outra estivo ao outro lado da pantalla e posibilitando así que as ponencias traspasasen tamén moitas fronteiras. Grazas, de verdade, por todo o que levades facendo nestes 37 anos. Grazas. E cada vez que remata a Semana Galega de Filosofía, eu non sei a vos, pero a min bátenme as ideas que resoaron durante toda esta semana na miña cabeza durante semanas. E se me permitides un atrevemento, me gustaría facer unha pequena reflexión persoal. Ano tras ano, sinto, cando remata a semana, que o concepto de normal salta polos aires e todas esas cousas inconexas que vas collendo ao longo dos anos, ao longo dos meses, das semanas, que se che van agolpando na cabeza un pouco sin saber moi ben, sin ter orden, aparecen aquí na semana ordenadas e a través das ponencias e dos pensadores e das pensadoras que se convidan con unha lucidez apabullante e sales daqui con toda esa marabunta que foches acumulando ao longo dos meses, creo que dunha forma bastante máis sistematizada e con capacidade de reflexión. Xa para finalizar, decir que se despois de 37 anos non somos máis sabias, non temos un pensamento máis crítico e seguimos deixando que nos den gato por lebre, a culpa é nosa, porque a Semana Galega de Filosofía fixo a súa parte, que é traer a dúcias e dúcias de persoas, de pensadores, de pensadoras, que son capaces de remexer as cabezas e poñernos a pensar. Agardar desde o Concello que foramos da axuda suficiente para que este experimento saíra o mellor posible, desculpar os fallos, que seguro que houbo, pero foi moi difícil sacar todo adiante, e agardar con ansia volver a ser os anfitrións da 38 Semana Galega de Filosofía, xa nunhas condicións diferentes, pero aquí seguimos agardando e agardamos que tamén sexamos necesarios e imprescindibles para isto. Aquí estamos para o que precisedes e moitas grazas. E xa está, clausurada.